tiñan a obriga de estar traballando na prevención do que iba a pasar despois. Tiña que facelo a Xunta de Galiza, que é a que ten competencia no monte, e tiña que facelo, neste caso, a Confederación Hidrográfica do Miño Sil, que ten competencia en todo o que ten que ver co dominio público hidráulico e coa bacía. Unha vez máis vemos como intentan botarlle a culpa aos concellos, botarlle a responsabilidade á administración que está día a día cos veciños, porque cando a agua da villa sale negra e non se pode consumir, onde a quen van, onde a alcaldesa. A quen lle din que hai que arreglar a alcaldesa. É radicalmente falso. Unha vez máis vemos como a falta de descoordinación está deixando os veciños e as veciñas solas e os alcaldes e alcaldesas sen medios e sen recursos para resolver algo que non é da súa competencia. Polo tanto, que hai que facer, igual que había que facer cos incendios, é coordinarse. Cada un ten que exercer as competencias que ten a Xunta no monte e a Confederación Hidrográfica no cuidado das escorrentías que van aos ríos, porque son da súa competencia. E darlle recursos aos concellos, darlle recursos económicos